o gañador, que foi o traballo de Sumando Letras, un traballo de as profesoras do IES Cacheiras, Trinidad Pazos e Olga Simón. Trinidad Pazos e Olga Simón veñen participando no concurso Incubadora dende hai varios anos e sempre presentan os traballos coas súas alumnas, en xeral, casi todas. Un traballo moi exhaustivo, moi profundos, traballos que impresionan. E logo, cando os presentan, ademais, teñen moitísima calidad a hora de presentar os traballos as súas alumnas, o seu alumnado. Entón, gustaríame dar a entrada a Trinidad Pazos e a Olga Simón. Estades por aí, xa sabe, sei eu, a ver, Hola, algún Covadonga, ¿qué tal? Hola, ¿qué Hola. tal? Bueno, pois me parece que é o tempo voso e xa vos deixo a palabra. Moi ben. En principio, imos poñer primeiro o vídeo das nenas, que fixeron un vídeo para presentar o traballo, e logo entramos nós. Creo que María pon o vídeo desde ali. Ola, moi bons días. Somos Sara, Laura e Alejandra e imos presentarvos o noso proxecto do ano pasado, Sumando Letras, que fixemos ca axuda das nosas titoras, Trini e Olga. Estes foron os nosos obxectivos. O principal, e polo que desenvolvemos a idea, foi o de analizar a capacidade de comprensión lectora dos nosos compañeiros ante uns textos con dificultade que nós mesmos preparamos. Algúns tiñan imaxes enganosas, outros titulares confusos e o resto palabras en negriña que despistaban os enquisados das ideas principais dos textos. A parte destes, tamén tiñamos outros máis secundarios. En primeiro lugar, despois de escoitar algúns comentarios que nos fixeron varios profesores acerca do peso do uso das redes sociais e os hábitos lectores na comprensión dos alumnos, decidimos incluir estas características como factores influíntes e analizalas. Tamén vimos neste traballo a oportunidade para observar en que medida os adolescentes crían as noticias falsas que circulaban por aí. E por último, quixemos ver tamén, por curiosidade, en que tipo de palabras se fixaban despois de ler un texto sen prestar unha especial atención. Ademais, conservamos os obxectivos que sempre temos nestes traballos. Aprender a manexar unha gran cantidade de datos, adquirir coñecementos TIC, analizar parámetros estatísticos e engadimos un máis. Aprender a analizar un cuestionario piloto. Agora, falareivos deses textos que mencionei antes. Foron 3 textos, un feito por cada unha de nós e aprobado, obviamente, polas demais, que redactamos cheos de elementos que dificultaron a comprensión deles. Estas trampas decidimos repartilas proporcionalmente, para así poder medir o impacto destas nos distintos textos. Fixemos tamén un cuarto texto entre as 4, dedicado ao obxectivo de analizar en que palabras se fixaban máis os enquisados. O texto é o que aparece na diapositiva, e fixemos 3 grupos de palabras. As amables, cariño e corazón, as vulgares, parvadas e carallo, os estranxeirismos, hall e beige, e os cultismos, anafilaxe e rémora. Bueno, unha vez tiñamos os textos preparados, era hora de comezar a elaborar o noso cuestionario, o cal lle pasaríamos ao alumnado para comprobar se leron e entenderon os escritos. Para analizar estas dúas variables por separado, puxemos 2 preguntas para cada texto. A primeira cuestión indicaríanos se comprenderon verdadeiramente o que leron. A segunda tan só estaba relacionada coa lectura, de maneira que, aínda que non entenderan o texto, poderían responder a esa pregunta léndoo de maneira superficial. Ademais, no texto do cancro, ocorréusenos que poderíamos comprobar tamén se os alumnos crían ou non as noticias falsas. Cada un de nós creou as preguntas do seu propio texto para despois facer unha posta en común e matizalas entre todas. Cando terminamos a parte do contido, creamos o cuestionario de información persoal para agrupar os resultados según diferentes variables, como o sexo e o curso. Para relacionar o noso estudo coas redes sociais, tamén preguntamos o número de horas que os estudantes usan o móvil e cal era a súa rede social favorita. Tamén tivemos en conta que moita xente só ten o teléfono nas fins de semana e o seu uso nestes días aumenta moito, polo que, para ser máis precisos, preguntamos aparte o uso do móvil o fin de semana. Por último, engadimos unha cuestión relacionada coas horas de lectura dos alumnos, feito que podería influir nos nosos resultados.
Ao final do cuestionario, engadimos os ocos baleiros onde deberían responder coas 3 palabras que recordasen do texto 4. Este ano, tendo en conta os erros nos proxectos anteriores, decidimos facer un cuestionario piloto para solventar posibles problemas do proxecto antes de facelo de maneira oficial. Contamos coa axuda do marido dunha profesora de matemáticas. Este traballa no IES de Ames e ofreciuse a pasar o noso cuestionario nas súas aulas, que eran segundo da ESO e primeiro de bacharelato. Tras realizar o cuestionario piloto, corriximos algúns erros que tiñamos, como por exemplo, tivemos que volver a redactar de novo unha pregunta, engadir un intervalo de tempo nas preguntas das redes sociais, xa que nos olvidáramos del, e tamén modificar algunhas palabras clave do último texto. Ademais, advertíronnos de que ao pasar o noso cuestionario teríamos que recalcar aos alumnos que se acordasen de poñer a letra do seu tipo de cuestionario na parte superior, xa que non o facían, e ademais fixarnos en que a xente non copiase nin falase. Recollida de datos. A enquisa realizouse entre o 27 e o 31 de xaneiro de 2020, durante 14 sesións de 50 minutos. En total foron realizadas de 546 enquisas polos estudantes do IES de Cacheiras, entre primeiro da ESO a primeiro de bacharelato. Os textos foron presentados de formas distintas, alternando a súa orde de lectura, xa que pensamos que isto podía afectar ás respostas. A hora de repartir o cuestionario, entregamos primeiro os 3 textos xunto á folla de preguntas e esperamos a que respondesen as cuestións. Cando acabaron, entregamos o cuarto texto, deixamos un tempo para que o lesen e retirámoslo antes de que fixesen o último punto. Despois de retirarlo, explicámoslle que debían de contestar con 3 palabras que recordasen do texto nos 3 ocos vacíos que había na última pregunta do cuestionario. Con todos os cuestionarios xa cubertos, fomos pasando todos os datos recollidos a unha folla Excel, que xa modificáramos. Cada unha de nós pasou un número de enquisas e despois, para asegurarnos de que non houbese fallos, collimos varias enquisas ao azar que non fosen as nosas e fomos comprobando que os datos estivesen ben pasados. Cando xa comprobamos que non había errores, introducimos todos os nosos datos nun programa estadístico chamado PSPP, co que realizamos toda a análisis dos resultados posterior. Análise dos resultados. Coa axuda do programa PSPP, como xa dixemos, comezamos a analizar os nosos datos. Primeiro, observamos as cuestións sociolóxicas, que eran o uso das redes sociais e o tempo dedicado á lectura. Se nos fixamos no uso das redes sociais, podemos afirmar que un 97,8% do alumnado usa as redes sociais. De feito, só 9 persoas dos 546 enquisados non usan estas plataformas. Ademais, se observamos o primeiro gráfico, vemos que o tempo medio dedicado ás redes sociais é 2,5 horas á semana e 3,1 horas ás fin de semana. Tamén observamos diferencias no sexo. Xeralmente son as mulleres as que dedican máis horas ás redes, tanto na semana como nas fin de semana. Mais a conclusión principal a que chegamos con este gráfico é que a media de horas dedicadas ás redes sociais aumenta polo xeral coa idade e co curso. No gráfico inferior podemos ver as aplicacións que máis usan os estudantes, onde claramente destacan 3: YouTube, Instagram e WhatsApp, que foron elixidas por prácticamente todos os enquisados. Analizando as gráficas sobre os hábitos de lectura, vemos que os adolescentes dedican unha media diaria de 48 minutos a esta actividade. Mais un 36,6% de estudantes afirman non ler na súa casa. Ademais, igual que no uso das redes sociais, son as mulleres as que dedican máis tempo a ler. Aínda que o máis destacable é que o tempo de lectura vaise reducindo a medida que avanza o curso, chegando ao primeiro de bacharelato, onde preto do 50% das persoas afirman non ler normalmente. En resumo, todo o mundo dedica tempo ao uso das redes sociais e este tempo vai aumentando coa idade. Pola contra, temos unha alta porcentaxe de xente que afirma non ler prácticamente nada e o tempo dedicado a esta actividade vai disminuindo a medida que avanza a idade.
Abordando xa o noso obxectivo principal, pasamos a analizar a comprensión lectora do alumnado ante textos con trampa. Recórdovos que por cada un dos 3 textos fixemos dúas preguntas. Unha que consistía en seleccionar cal era a frase que mellor resumía e representaba o texto, que require a comprensión do texto para poder respondela correctamente, e a segunda buscaba unha resposta que se obtiña directamente da lectura, e con ela víamos se o texto foi lido con atención. Con respecto ao texto das votacións, vemos que a pregunta de comprensión foi acertada polo 41% e fallada polo 58,6%, é dicir, o 58,6% dos enquistados non entenderon o texto. En canto á lectura atenta, vemos que o 66,5% prestou atención á lectura e o 33,1% fallou a pregunta, o que significa que non leron o texto atentamente. No texto do tratamento contra o cancro, vemos que a comprensión foi aínda peor, cun 65,2% de persoas que responderon mal á pregunta de escoller a frase que mellor representaba o texto. De embargantes, a lectura foi máis atenta, o 84,2% dos enquistados acertaron a pregunta e o 15,4% a fallaron. Por último, en canto ao texto do alpigue, un 60,4% demostra non ter comprendido o texto, mais só o 8,8% falla a pregunta de lectura. Concluímos que hai un gran problema de comprensión lectora ante textos enganosos entre os adolescentes. Aínda que o 80,6% do alumnado leu os textos con atención, máis dun 60% non os comprenderon. Ademais, o tipo de texto si afectou a atención na lectura. O texto de alpigue foi lido con atención por máis xente, pero na comprensión os 3 textos están bastante igualados. Unha vez detectado o problema, quixemos analizalo mellor, e para facelo creamos os seguintes índices de lectura de comprensión, con valores do 0 ao 3, sendo 0 unha lectura ou comprensión pésima que se conseguía fallando as preguntas dos 3 textos, e o 3 unha lectura ou comprensión óptima que se conseguía acertando as preguntas dos 3 textos. E así son os índices no total da poboación. Con respecto ao índice de lectura, a media de 2,42, é dicir, entre aceptable e óptimo. O 87% do alumnado fai unha lectura atenta de polo menos 2 dos 3 textos, e só hai 13 persoas, un 2,4%, que leron mal os 3 textos. Ademais, os datos están bastante concentrados ao redor da media. Pero con respecto ao índice de comprensión, a media de 1,15, o que significa unha mala comprensión. Podemos observar que un 27,1% do alumnado non comprendeu ningún dos textos, e só un 9% demostrou comprender os 3. Neste caso, os datos atópanse moito máis dispersos que no anterior. Isto demostra que os adolescentes resultan ser moi facilmente manipulables a partir de pequenas trampas nos textos. Se o analizamos segundo o sexo e o curso, no sexo non notamos diferenzas significativas. No curso, como parece lóxico, ambos índices están relacionados. Cando ascende o de lectura, ascenden de comprensión. Podemos afirmar que a medida que aumenta o curso vai mellorando a lectura e comprensión dos textos. A pesar disto, o problema persiste en todos os cursos, xa que o mellor resultado no índice de comprensión alcánzase en primeiro de bacharelato cun valor de 1,56, que segue estando entre malo e aceptable. Resumindo, concluímos que, si existe un claro problema de comprensión lectora ante textos enganosos entre o alumnado. Este problema é igual en ambos sexos e vaise reducindo a medida que avanzamos de curso, mais segue presente en todos. Non atopamos relación entre o problema de comprensión e o uso das redes sociais ou o hábito de lectura. Inflúe a forma de presentar o texto na súa comprensión? Comprobamos que no índice de lectura o que máis problema dá é a imaxe confusa, pero non por moita diferenza. Na comprensión, a diferenza é un pouco maior. Se ordenamos os enganos do que máis problemas deu, o que menos teríamos as palabras resaltadas en negriña, o título enganoso e, por último, a imaxe. Ata que punto se crea información que se atopa polas redes? Para esta análise estudamos a pregunta 3 do texto do tratamento contra o cancro, sobre se pensaban que o bicarbonato con limón pode chegar a ser un tratamento eficaz contra este. Só menos do 17% dos enquisados di que o bicarbonato con limón non pode ser nunca un tratamento contra o cancro, e un 83% pensa, despois de ler a noticia, que pode selo nalgún caso. Isto demostra que se son moi susceptibles de creer as cousas que se len por aí, aínda que non teñen ningunha veracidade ou non acheguen ningunha proba. Tamén analizamos isto segundo o sexo e o curso. Volvemos a non atopar diferenzas en canto ao sexo, pero si existen diferenzas moi significativas ao analizalo segundo o curso. A porcentaxe de adolescentes que non crean a noticia aumenta coa idade, pasa de ser un 5,1% en primeiro da ESO a un 40,7% no bacharelato. Igual que no estudo anterior, a madurez é un factor decisivo para non crer todo o que un lee. De todas maneiras, é incrible que a porcentaxe de alumnado que non crea a noticia non supere o 41% no mellor dos casos. E por último, en que tipo de palabras se fixa un cando lee? As palabras que engadimos no texto clasifícanse en palabras amables, cariño e corazón, palabras vulgares, barbadas e carallo, estranxeirismos, hol e beix, cultismos, anafilaxe e rémora e outras, que eran o resto de palabras que aparecían no texto.
Vendo os resultados, podemos observar que case un 22% do alumnado non elixe as palabras que nos considerábamos claves no texto. Pero se nos fixamos na nosa clasificación, o tipo de palabras que máis se recordan son os estranxeirismos, en segundo lugar os cultismos e o que menos se lembra son as palabras amables. Pero a palabra máis escollida foi unha palabra que non se atopaba na nosa clasificación, can. Esta se pode considerar como a palabra protagonista do texto, é dicir, que os enquisados se fixan máis no contido do texto que nas palabras que se utilizan para comunicalo. E hasta aquí o noso traballo. Moitas gracias pola vosa atención. Bueno, xa decía eu que era impresionante a profundidade sempre con que analizan todos o que se propoñen os vosos equipos, Olga e Trini. Bueno, pois hai unha pregunta por aquí. Noraboa, bo traballo. Como surdiu a idea de estudar a comprensión lectora? É moi novedoso estudialo desde un punto de vista estatístico. Bueno, non sei quen pode contestar a isto. A ver, están por aí elas y pueden contestar. Alguna dellas que abra el micrófono e que conteste. Sara, Alejandra ou Laura. Sí, xurdimos porque o ano anterior tamén quedamos finalistas e gañamos en Galicia, entón fomos a Pamplona e ali coñecimos a un, bueno, non coñecimos, foi con nós, a un home que se chamaba Xavier, e falounos de que era moi interesante xuntar distintas variedades de estudos como poderían ser a literatura e a estatística. Entón empezamos a darlle voltas á cabeza pensando en que poderíamos facer para relacionalas e, de feito, a nosa primeira idea foi analizar en que se fixaba a xente cando miraba os textos e, ao final, se acabou pasando a un plano máis de fondo porque cambiamos a nosa idea principal ao de analizar a comprensión lectora. Pois moitas grazas, Laura. Hola, un gran traballo tamén. Gústame moito o que contastes de aprender dos erros dos traballos de anos anteriores. Hai algo que melloraríades deste? Bueno, tanto no ano anterior como neste traballo tivemos erros no cuestionario, aínda que fixemos o cuestionario piloto, así que sí, teríamos que haber comprobado outra vez o cuestionario antes de facelo, pero aparte diso, eu creo que está bastante completo o traballo, non sei se as miñas compañeiras queren engadir algo. Bueno, vos sorprenderon os resultados, por exemplo, das redes sociais? Era o que esperabades? Outra pregunta. Pois, a ver, o resultado das redes sociais non nos sorprendeu moito porque a verdade é que sabíamos todas que as redes sociais eran moi utilizadas no noso instituto e por todos os adolescentes. O que máis nos sorprendiu, polo menos no meu caso, foi que no inicio da lectura fora disminuindo a medida que aumentaba a idade e non aumentando, que era o que eu polo menos pensaba ao principio. Pero, por lo xeral, nas redes sociais non nos sorprenderon os resultados. Bueno, eu creo que si nos sorprendeu que non tivesen ningunha relación coa comprensión ou a lectura dos textos que nos fixémola pensando que si a tela. Bueno, que conste que aquí temos opinións variadas porque sí é certo que o analizamos porque os profesores dixeronnos que era algo importante, pero dentro do proxecto entre nós tiñamos unha opinión cada unha. Por exemplo, eu defendindo desde o principio que pensaba que todo o mundo utilizaba moito as redes sociais e que entón realmente non ia tener unha influencia porque non era un factor que influíse. Había outros que era o que marcaba o índice de lectura e que as redes sociais eran un complemento, pero, por exemplo, Alejandra sí era que dicía que probablemente ia influir, así que tamén tivemos un pequeno debate interno sobre o que pensábamos que iba a pasar. Sí, a mí sorpréndeme que usedes un programa estatístico distinto aos habituais. Que tal vos? A que se debe iso? Porque normalmente utilízase Excel ou LibreOffice, GeoGebra, pero Tamén utilizamos o Excel, pero utilizamos o PSPP para
que non sei que contestar realmente. Seguro que É un estades habituadas, non? De anos anteriores. Si xa utilizáramos Por o traballo anterior, é un programa moi completo e moi útil para analizar os datos. Sí. Non atopades dificultades especiais con cambiar a ese programa, non? No uso. Me tiveron que explicarnos como utilizalo porque non é un programa deducible, pero unha vez sabíamos utilizalo, eu creo que traballamos ben con el. Sí, é certo que no primeiro traballo que fixemos Alejandra e eu, presentaronnos elas, Trini e Olga, o programa, explicaronlo un pouco e dixeron, bueno, xa sabedes como é, queres utilizarlo, tal, e a nos gustou, nos decidimos utilizalo, e como nós continuamos no concurso, a medida que íbamos traballo tras traballo, iba engadíndose xente ao traballo, íamos nos explicándolles máis ou menos como fixéramos os anos anteriores e tal. E como no primeiro nos gustou, pois continuamos utilizando. Sí, por exemplo, eu ao principio non sabía utilizarlo para nada e foron Laura e Alejandra quen me ensinaron porque xa tiñan experiencia de outros anos. Pero iniciou todo Trini e Olga que nos enseñaron ese programa. O problema do confinamento como vos afectou en xeral a todo o equipo para a fase final, para presentalo? A ver, en realidade moito non nos afectou porque xa tiñamos a maioría dos datos xa recollidos, era cuestión de ilos pasando ao Excel e pois fomos facendo algunhas chamadas por Zoom para terminar os últimos retoques, pero a maior parte do traballo xa tiñamos feita e non nos afectou demasiado, penso eu. Si ben é certo que non nos afectou moito o proxecto, eu penso que si nos afectou a nós, por exemplo, en que non houvese fase final, porque estábamos moi contentas, é unha das cousas que máis nos gusta se gañamos, poder viaxar e poder competir contra as outras comunidades e tal, estivemos un pouco tristes, pero, bueno, igualmente non nos viñemos abaixo e terminamos todo, porque despois de todo estamos moi orgullosas do noso traballo. Non é para menos. Ven as profesoras que preguntan aquí se estades animadas para algún outro proxecto ou a vos, Sara, Alejandra e Laura, seguides animadas a algún traballo máis? Si, xa comezamos fai tempo, co traballo deste ano, nosas tres con 2 compañeiros, está saindo ben, creo que vai vos gustar moito. Carai, sorpresa, non? Seguides no mesmo nivel ou estades en bacharelato? Agora estamos en bacharelato. Ui, a ver que pasa, a ver se aumentan os traballos en bacharelato. Ben, Trini, Olga, queredes comentar algo máis? Sí, Como é o... Tiñamos preparada unha presentación agora para comentarvos, aínda que, bueno, moitas cosas xa saíron aquí, o sea que non sei, pero vamos a poñela, se queredes. Compartimos pantalla xa. Vale, vale. Bueno, non sei que pasa. Estamos vendo. Sí, pero non son capaz de poñela desde o principio, non sei por qué. Trini, pulsa Dime. F5. Pulsa F5. Non podo, espera. Pois abaixo de todo onde está o zoom, pincha no botón. Aí cara non a vexo. Bueno, vale, aí. Aquí vai mellor. Vale, eu vou compartir con Olga, a ver se podo. Que tampouco a topo. Olga, en principio, tes o control tamén. A ver, proba a ver, por se acaso hai algún problema.
Sí, sí que lo tengo. Moi ben. Bueno, pois nós o que queremos con esta presentación é, aparte de, bueno, vamos a falar de algunha cousa en profundidade, de algunha cousa que elas deixaron na súa presentación, pero queríamos centrarnos sobre todo no noso labor como titoras, para dicirvos que o que temos que facer, normalmente un titor dun proxecto como este, e para axudarvos e para convencervos para que participedes con nós. Entón, como traballamos nós? Pois, Olga Meis e eu traballamos sempre con alumnado voluntario. E por que facemos iso? Pois porque a primeira vez que decidimos traballar xuntas, fomos polas nosas aulas, e tivemos moitísimos voluntarios para facer o traballo. Se nos presentaron solamente 2 alumnas. Entón, con 2 alumnas non podíamos facer moitas cousas, sobre todo non podíamos traballar na aula, porque que facíamos con todo o resto? Entón, desde ese momento, decidimos traballar sempre fora da aula e eso existe coordinación. Non son entre as dúas, que temos horarios distintos e demais, senón tamén con elas, porque elas son nenas que se apuntan a todo, entón atopar un oco no que coincidamos todas é difícil. Ademais, somos 2 titoras, que iso ao principio chamaba a atención, pero en realidade é porque temos funcións moi distintas. Olga e eu nos complementamos moito. Olga é a especialista en estatística, a mí me gusta máis a parte da investigación, a parte do informe, do blog e demais. Entón, facemos traballos distintos e nos repartimos o traballo. E logo, temos 2 perspectivas distintas. Se nos coñecedes, que algún de vos se nos coñece, saberedes que temos caracteres moi diferentes, entón, cando unha se desanima e ve problemas, a outra anima, e cando unha se entusiasma demasiado, a outra pisa un pouco o freo para poder chegar a entregar o traballo, senón non entregaríamos nunca. Bueno, pero tamén temos que dicir que este proxecto adáptase a multitude de formas de traballar. Nos, ao longo destes anos, vimos moitos compañeiros que o integran na programación, que traballan con aulas enteiras, ou ben facendo un proxecto en distintos grupos, ou ben facendo grupos reducidos e proxectos distintos. Este concurso permite traballar de múltiples formas. Podemos resumir un poquinho a nosa trayectoria no concurso. No primeiro concurso presentouse Olga xa e traballou utilizando a todo o grupo de clase, como contaba agora que se podía facer. Ela traballou con un grupo de PDC que era moi pequeniño e presentou un proxecto que se chamou Esta é a nosa enquisa. Despois, cando eu empecé a traballar en Ribeira, nolas 2 xuntas decidimos presentarnos con aquelas 2 alumnas voluntarias que se presentaron e fixemos un proxecto que se chamou O mundo a casa de todos, onde analizamos a situación do alumnado inmigrante no centro. Traballamos con Desiree e con Lucía, e a partir de aquí empezou a pasarnos o que nos pasa case sempre, e é que hai alguén que se descolga, pero alguén que quere continuar, alguén que se engancha. No noso caso foi Desiree que decidiu non seguir, pero Lucía convenceu a 2 compañeros máis, a Dani e a Sara, para facer outro proxecto, xa no 8º concurso. E aí fixeron un traballo que se chamou Fíaste do que dis, que era un traballo no que analizábamos se as respostas a un cuestionario cambiaban cando dábamos información previa ou non, e tamén dependendo de como era esa información previa. No seguinte concurso complicouse un pouco máis a cousa, porque non só Sara decidiu non seguir, senón que, ademais, eu cambiei de centro. Entón, parecía que esta parella se disolvía, pero decidimos, porque atopamos en Cacheiras a 2 alumnas, Laura e Alejandra, que querían tamén participar. Entón, decidimos presentarnos cos 2 centros. Daniel e Lucía no IES de Ribeira e nos, Laura e Alejandra, desde Cacheiras. E aí foi cando fixeron Perfilando o risco, que foi un traballo no que crearon unha fórmula para medir o risco para determinar o perfil do adolescente máis arriscado deses 2 centros. Este traballo ten importancia no traballo que están presentando hoxe. Bueno, no traballo que están presentando se veu a partir, como di Trini, dese traballo anterior, dai xurdiu a idea, despois vos lo contamos un poquinho máis polo miúdo, e ademais está claro que este proxecto algo ten, porque engancha, sempre hai algunha, por lo menos en este caso as 2, tanto Laura como Alejandra, que queren seguir facendo. Enganchouse Sara e incluso este ano están elas 3 e convenceron a 2 amigos máis e xa están traballando 5 compañeiros nun novo proxecto. E onde podedes buscar inspiración? Bueno, parte de que vou contar agora xa vos lo contaron antes,
Pero, bueno, hai moita literatura. De feito, bueno, este libro foi recomendado por algunha compañera nosa xa nos cafés dos que tomamos nestas reunións. Logo, na página de incubadora, onde podes atopar, como dicía María ao principio, pois vedes aí as presentacións que preparan os alumnos para defender o seu traballo, vedes tamén os vídeos deles presentando esos traballos, e hai 2 anos que se levan publicando en formato digital uns libros onde aparecen todos os informes completos deses traballos gañadores. Aí podes ver a diferencia entre o traballo completo e esa presentación de 15 minutos que se fai para defender o traballo. Bueno, o que os dicíamos de que todo isto ven arrastrado do traballo anterior foi por como surdiu a idea. A idea surdiu cando fomos a Pamplona, cando gañamos a fase nacional, e empezamos a ver traballos de outras comunidades. Elas fixáronse moito e ademais é unha forma moi bonita de aprender. Nós notamos que aprenden moito cando ven os traballos de outros compañeiros. E neste caso fixáronse, gustoulles, un traballo que fixeron en Baleares, bueno, unhas nenas de Baleares, que consistía en analizar ata que punto os refraneiros cumpríanse na realidade. A verdade é que foi un traballo moi bonito. E aí foi cando elas empezaron a pensar, ademais Xavier, que nos acompañou, dicía que tamén lle parecía moi interesante, o mezclar varias disciplinas, como xa contou Laura tamén cando dixo. Con xa dende aí, dende o viaxe a Pamplona, xa querían mezclar a literatura coa estatística. E deron aí voltas á cabeza e foi cando surdiu a idea. Entón, cal é a función dun titor ou titora de traballos como este? Bueno, pois, o noso traballo comeza cando ao principio de cursos hai algún grupo que decide presentarse, ven cando a nós e di vamos a facer un traballo. Entón, xa desde setembro a outubro reunímonos con eles, recreos, así, para ir mirando ideas. Esta vez tiñan xa unha idea que era esa de relacionar estatística con literatura, pero claro, había que ver que relacionábamos, non sabíamos que facer. Entón, foi cando empezaron a subir esas ideas, en que se fixan os adolescentes cando len, influen, cando lemos esas noticias, nos influen esas imaxes que poñemos, eses titulares enganosos para comprender o texto en sí. Teremos un problema de comprensión lectora, como nos din as profes, influirá que estamos todo o día metidas nas redes sociais, esa maneira que temos de ler as cousas agora, e crémonos todo o que lemos nas redes. Entón, con todo iso, fixemos as bases do que logo foi o traballo final sumando letras. E, bueno, gústanos comentarvos un pouquiño cal foi a nosa labor ao longo de todo o proxecto. O primeiro, como di Trini, cando surda a idea, somos nós un pouquiño que estudiamos a viabilidade. A verdade é que algo que nos sorprende sempre que facemos un traballo con eles é o que avanza o traballo. Xa vos digo, cando nos juntamos por aí, por setembro, outubro, e surdiu a idea, o primeiro que fixemos foi pensar, isto é posible, podenos dar pé a todo o traballo? E, bueno, o traballo, a verdade, é que dende en setembro ata que terminamos vai engordando dunha maneira impresionante. Surden novas ideas, elas queren facer cousas distintas. É impresionante como ao longo do proceso o traballo vai cambiando. O que sí que necesitan elas é, desde logo, que lle fagamos un plan. Eu creo que estas idades necesitan para traballar, porque necesitan, sobre todo, que lle poñamos freo, porque na primeira parte, por exemplo, que é a parte de investigación, pois poderíamos pasarnos investigando meses sobre este tema. Entón, para poder chegar ao final co traballo feito, somos nós os que lle temos que marcar en todo momento un planning e un tema. Ademais, nós sempre creamos un blog. Isto surdiu fai 2 anos. Bueno, ao principio creábamos un blog simplemente para poder añadir material, pero fai 2 anos decidimos facelo de outra forma. En estos 2 proxectos, en estos 2 últimos, elas mesmas, a través do blog, van contando coas súas palabras como vai surdindo o proxecto. Todo o que fan, os problemas que surden, como cambia. Entón, a verdade é que é moi bonito ver como elas o contan, como demostran que entenden todo e ideas que surden, e ademais incluso nos axuda cara ao final, cando estamos redactando o proxecto ao final, sempre podemos recurrir ao blog para saber que pensábamos daquela en setembro, en outubro, e ver así ese resumen grabado sempre axuda moito, porque as cosas se te van esquecendo ao longo do curso. Nós tamén intentamos sempre coordinar un pouquiño, porque o traballo entre elas repártese moito. Todas fan o seu traballo, pero, bueno, hai que darlle unha coordinación para que cando xuntemos todo, véase o proxecto coordinado, simplemente.
Facilitamos o material, pois as fotocopias, a base de datos, elas non teñen acceso ao SADE para poder facer a mostra cando a necesitamos. Entón, aí estamos nós, os programa informático. Antes preguntaba Covadonga un poquinho do programa informático. Eu creo que iso é un poquinho culpa nosa, que dende o principio queríamos que elas vesen que hai programas de estatística particulares, e si dende o principio sempre as convencemos para que utilicen eses programas estatísticos. Bueno, eu creo que sen dificultade ninguna, teñen unha facilidade impresionante para aprender todo o que teña que ver coas tecnoloxías. Organizamos un poquinho a recollida de datos, aquí creo que todos somos profes, e sabemos que non todos os nosos compañeiros lles gusta que interrumpan as clases para facer unha enquisa, entonces aí temos que organizalo nós. E, por suposto, facemos tamén de intermediarias co resto do profesorado, porque a verdade é que sempre que facemos un proxecto, sempre necesitamos algunha axuda externa, é imposible que nós soas poidéramos facelo todo. Por exemplo, neste proxecto que fixeron, necesitamos, o Departamento de Linguas por completo, porque, claro, nos controlamos a parte estatística, a parte matemática, pero cando elas, xa vistes que o crearon todo elas, cando elas crearon as preguntas para saber se a xente comprendía o texto, nós non estábamos moi convencidas de que esas preguntas foran as adecuadas, de que esas preguntas serviran para demostrar que había comprensión. Entón, sí que recurrimos sempre a compañeiros, neste caso o Departamento de Linguas, que nos axudou, nos animou, nos corrixiu varias cousas, e, bueno, nós, polo de agora, sempre os nosos compañeiros axudáronnos moito e sen ningún problema. Ben, imos pararnos un poquinho nos textos, porque elas falaban dos textos na presentación, pero non explicaban moito deles. Creemos que foi unha parte moi importante, porque foi onde se baseou todo o traballo. Entón, elas crearon, 4 textos en realidade. O cuarto texto era a idea inicial do traballo, que era en que se fixan os adolescentes. E ao final quedou en segundo plano porque, unha non nos saiu tan ben como pensábamos, porque ao final elixiron unha pregunta que non estaba en ningún deses grupos, pero ademais porque estes textos deron moito máis xogo. Entón, crearon 3 textos porque eran 3, e entón un deles falaba de unha votación, entón aí se xogaba con números altos, con porcentaxes, aparecían siglas, aparecían nomes de partidos completos, é dicir, xa confundía. Todos os textos necesitaban unha lectura xa atenta de por sí. Pero nós, ademais, complicábamos un pouco a cousa porque engadíamos, neste caso, na que tedes en pantalla, pois aí aparece unha imaxe que non ten moito que ver co que di o texto. O segundo texto é o único que ten a idea inicial sacada de internet. Todos os outros son todos orixinais. Este sacado de internet, pero moi modificado, porque o que estaba en internet nos valía para o traballo. Entón falaba dunha dieta alcalina, dicía que había cales eran os seus componentes, que propiedades tiña, e só ao final falaba de que había webs que afirmaban que esa dieta alcalina destruía células cancerosas, pero que non tiña ningún rigor científico. Entón foi este o que usamos para ver se nos creemos todo o que lemos nas redes. E ainda por riba, se vedes aquí esta en pantalla, nos reforzábamos esa idea cun titular enganoso. E no terceiro texto, falan dunha sucursal dunha empresa, unha empresa que quere abrir unha sucursal en Camariñas. En principio, hai algún grupiño pequeno que di algo, que protesta e tal, pero toda a xente, a maior parte da xente non pon problemas e esa sucursal ábrese. Pero nós, fixemos fincapé justamente en completa oposición, impacto medioambiental, a ver se esas palabras que estaban resaltadas eran as que realmente chamaban a atención. Logo non queríamos que cada texto estivese asociado a unha única trampa, senón que fixemos unha mestura, como vos conta agora Olga. Bueno, pois para iso organizamos os textos en 6 tipos, e así a veces o texto 1 iba coa imaxe enganosa, o texto 2 co título en negriña, e iso iba cambiando segundo cada tipo. Entón, isto complicounos un poquinho a recollida de datos, porque nos decidimos facer os distintos tipos de texto de maneira proporcional ao curso e ao sexo. Entón, tivemos que facer unha tabla de maneira que resumíramos como tiñamos que repartir a enquisa. Despois, como dicíamos antes, organizar a recollida de datos, por iso, porque hai compañeiros que non lle gustan, que lles molesten nas clases, entón temos que organizalo con un poquinho de cuidado, e ademais, por lo menos a elas, tanto a Sara como a Alejandra como a Laura, gustalles moito isto de ir a enquisar os compañeiros e facer a recollida de datos. É un proceso que lles encanta.
Entón, sempre temos que buscar as horas que elas poden perder para que non perdan demasiadas clases e son elas as que queren facelo todo. É dicir, temos que organizalo para que poidan facelo. Non lle vale que o fagamos nós. Outra cousa da que elas non falaron foi dun cuestionario que fixemos o profesorado. Este cuestionario sí que o fixemos as titoras. Por que? Porque utilizamos os formularios de Google e utilizamos os correos dos compañeiros e elas non teñen acceso. Elas sabían as preguntas que íamos a facer, pero non o fixeron elas. Entón, claro, nos estábamos falando de un problema de comprensión lectora. Nos queríamos saber se os nosos compañeros pensaban como a nós, se realmente pensaban que había un problema de comprensión lectora. Como vedes, a maioría pensa que sí. E tamén queríamos saber se esa tese que tiñamos, esa hipótese que tiñamos nós de que estaba relacionado co uso das redes sociais, se eles tamén estaban de acordo ou non. E vedes que os compañeros, en principio, a maioría pensa que non. Despois, isto non o usamos porque non aportaba nada novo ao traballo, non dicía nada especial, e ademais nós somos como 60 e pico no claustro, e contestaron 39, e non nos pareceu representativo do claustro tampouco. Bueno, despois ven a parte de facer o cuestionario, que nos, isto nos lo ensinou a experiencia, sí que estamos convencidas que é unha parte máis importante do traballo, porque cando un cuestionario ten erros, son erros que despois pagas ao longo de todo o proceso. É algo que nós sempre metemos a pata, verdade? Sempre encontramos algún fallo no cuestionario que despois na análise nos complica o proceso. Xa como vos contamos antes, tivemos que pedir opinión ao profesorado de linguas para estar seguras de que as preguntas que elas puxeran si cumplían co seu fin, e despois un poquinho que contaron elas. Gracias ao cuestionario piloto, que aprendemos de xornadas anteriores, e a verdade é que nos veu moi ben, fixemos un cuestionario piloto un AMES que nos valeu para recoñecer erros no primeiro cuestionario. E ainda así, xa vos conto a Trini, seguimos cometendo algún erro, Sí, no proceso de análise é onde un titor é onde ten que traballar máis, onde ten que estar máis atento, porque é onde elas aprenden pois, a traballar con todos os programas e a facer análise dun proceso estadístico que normalmente non saben. Este ano, bueno, tiñamos sorte porque, claro, dúas delas repetían, e entón a nova, Sara, aprendeu tanto de nós como entre elas. Sabes que a aprendizaxe entre iguais é moito máis importante moitas veces que o que ensinamos nós. Entón, teñen que aprender a crear un Excel. O manexo de Excel e Word normalmente non hai problema, sobre todas as idades, pero cando poñemos fórmulas diferentes e tal, aí sí que podemos ter algún tipo de dificultade. Aprenden a volcar os datos. Para nós esta parte é moi importante porque traballamos con moitos datos. Este traballo tiña máis de 500 enquisas. Entón, se nós aquí xa empezamos a volcar os datos mal, empezamos a acumular problemas. Facemos un control de calidade. Este ano, ademais, fixeron elas, porque se intercambiaron entre elas as enquisas. Logo tamén nos fixemos un control de calidade collendo algunha enquisa ao azar, a ver se estaba ben pasada. Usamos o PSPP. Este ano usamos este. Este ano aprendemos todas, porque este programa non o coñecíamos, que é a versión gratuita do SPSS, que era o que tiñamos no anterior centro. E era o que estábamos afeitas a usar. Nos usamos este programa porque manexamos moitos datos. Pero se tedes mostras pequenas ou menos datos, se poden utilizar o Excel perfectamente e non dá problemas. Nos creamos gráficos nesta parte e creámoslos con Word e con Excel tamén, porque creemos que para analizar o que pasa é moito máis fácil verlo nun gráfico que non con un cúmulo de datos. Este ano aprenderon, que foi novo de todo, que non o fixéramos nunca, crear índices. Creamos un índice de lectura, un índice de comprensión. E durante todo este proceso, bueno, antes tamén, pero sobre todo aquí, onde máis se nota, os titores o que fan é resolver problemas. Problemas que poden ser moi parvos e fáciles de resolver ou problemas un poquito máis graves. Por exemplo, aquí tiñamos unha pregunta na que tiñan que elixir que rede social usaban e unha das opcións era outras. Entón, en outras entraron un montón de redes sociais e de nomes rarísimos que non sabíamos nin o que eran. Entón, houve que pasar unha tarde inteira decidindo que era unha rede social, collendo unha definición de rede social, para ver que respostas collíamos definitivamente e cales desbotábamos. Iso é un problema moi leve, claro, pero que nos levou tempo resolvelo.
Un problema máis grave que xa é marca da casa, creo eu, é que volvemos a ter un problema no cuestionario. E volvemos a descubrilo aquí. Despois de cuestionario piloto, resolver problemas do cuestionario piloto, chegamos a análise de datos con todo volcado e démonos conta de que había unha pregunta que tiña dúas opcións que se solapaban. Entonces, pues nada, hubo que pasar os datos, as respostas dunha delas a outra e, bueno, isto, sin a nosa axuda, creo que elas, ao mellor, despois de moito tempo, poderían resolvelo, pero, en principio, necesitaban a axuda dunha titora para poder resolver o problema. E, bueno, empeza a ser un pouco desesperante xa que sempre temos problemas nos cuestionarios. E, bueno, este ano foi un pouquiño especial polo confinamento. Primeiro a incertidume de se seguiría adiante a convocatoria, se cancelaría. Falamos con elas a ver que querían, se querían arriscarse a seguir traballando a pesar desa incertidume, e teño que dicir que elas o tiñan clarísimo, de feito nos dixeron, non, terminamos, se cancela o presentamos o vindeiro ano. É dicir, ellas tiñan clarísimo que o proxecto querían terminalo. Pero, bueno, foi un pouco difícil polo aumento da carga de traballo. Eu creo que todos os profesores de aquí sabemos que no confinamento o traballo aumentou moito pola cantidade de horas que tiñamos que pasarnos diante do ordenador e a cantidade de cousas novas que tiñamos que facer e non estábamos acostumados. Pero, bueno, tendo claro que queríamos terminalo, nos pusemos, tivemos moita sorte porque tivemos o traballo moi avanzado, xa tiñamos pasadas as enquisas, xa tiñamos pasados os datos, quedaba parte de análise. Entón, bueno, é unha parte relativamente fácil de traballar a distancia. Entón, continuamos a análise a través de webs, que foi a ferramenta que a Consellería puso a nosa disposición, e a verdade é que foi un placer traballar con elas a través de webs, porque esas reunións eran un placer telas e non o pasamos moi ben terminando o proxecto. E na parte do cuestionario realmente non cambiou moito con respecto ao que facemos normalmente, porque sempre traballamos con Drive, con correo electrónico, nesta parte cando nos vamos intercambiando o que van escribindo. E ademais, como levamos un diario de todo o que vamos facendo, en cada reunión apuntamos todo o que se está facendo, os problemas que surden e demais, bueno, é recopilar ao final todo. Entón, usamos o blog que ao principio era como un lugar onde acumulábamos todo aquilo que non nos entraba no informe, agora, desde hai un par de anos, convertiuse nun videoblog, onde elas van contando con vídeos todo o que van facendo. E a nos sirve porque así vemos se entenden o que van facendo. O feito de poder explicar algo significa que o entendes. Logo repartimos o traballo, todas escriben unha parte, e ao final simplemente se reúne todo iso, elimínase repeticións, faltas de ortografía, e fase un estilo único para que quede ben redactado, simplemente. E, bueno, normalmente, como decía María ao principio da charla, hai a fase de presentar o proxecto. Este ano non foi por culpa da pandemia, pero, bueno, sí nos gusta comentar que é unha parte moi bonita e aprenden moito, porque a verdade é que é moi importante isto de expoñer o traballo diante dun xurado, a verdade é que para elas é un aprendizaxe importante. Sempre, Trin e eu sempre comentamos que nos sorprenden a facilidade coa que o fan. Sempre decimos que nos, cando expoñemos os traballos, poñémonos nós moito máis nerviosas que a elas. Elas o fan estupendamente ben. O único que sí que necesitan un poquinho de axuda é elaborar a presentación, porque non é fácil. Resumir un traballo de todo o curso en 15 minutos é francamente difícil. Entón, aí sí que temos que axudarlles para bueno, en que facemos fincapé, en que non, que podemos poñer e quitar. E, sobre todo, ensayar un pouquiño con elas, porque nós, bueno, nós estamos convencidas que canto máis ensaien, menos nerviosas están. Entón, aí sí que axudamos un pouquiño. E, ademais, preparalas para calquera resultado, porque sabedes que os proxectos que hai son impresionantes. Bueno, elas sempre están convencidas, como traballaron moito nel, sempre van convencidas de que o seu proxecto é o mellor do mundo. Entón, vamos, non lles cabe na cabeza que poida haber outro proxecto mellor. E, bueno, tamén é importante preparalas para calquera resultado, tanto para gañar, para perder, e todo forma parte da aprendizaxe. E, bueno, que nos preguntan sempre se paga a pena todo este traballo para presentarse. Bueno, nos, evidentemente, a resposta é que sí, porque, claro, levamos a moitos anos presentándonos. Para nós, para min, o máis importante é que podemos traballar de forma diferente que na aula. Estás traballando nun proxecto sin estar pendente de programacións, de avaliacións, de todo o negativo que supón estar dando clase nunha aula. E logo, claro, nós traballamos con alumnado voluntario, que é un alumnado boísimo en xeral que está aí porque quere. E entón, podes ensinarlles calquera cousa, sempre piden máis, teñen unha capacidade de traballo brutal, un afán de superación.
Entón, é unha maravilla traballar con eles, dan todo o que lles pidas. E logo é un reto porque, claro, nos meten tamén en bastantes líos porque as ideas son delas e, claro, temos que aprender con elas, temos que aprender un montón de cousas cada ano. E ata agora sempre tivemos a satisfacción de ser finalistas, claro. Para elas é moi importante. Para nós, eu creo que ainda que non fósemos finalistas, daría igual, porque simplemente este respiro de poder traballar tranquilamente nalgo elixido por elas, que nos gusta a todas, sen ningún tipo de presión, eso é impagable. Así que, bueno, espero que vos convencéramos para que participades con nós e a ver si, ojalá, pudésemos vernos todos en xuño na Facultade de Matemáticas. E nada máis, gracias. Gracias. Pois moitísimas gracias, Olga e Simón, Olga e Trini,